Boas tardes a todos os participantes a unha nova sesión do quinto ciclo Aida Fernández Ríos, que, como sabedes, é froito dun convenio entre a Real Academia Galega de Ciencias e a Diputación de Pontevedra co fin de difundir os avances en ciencia e tecnoloxía á sociedade. Dentro das temáticas variadas que inclúe este ciclo, a sesión de hoxe dedícase a unha das múltiples aplicacións da intelixencia artificial, concretamente ao procesamento da linguaxe. E para iso contamos con unha relatora moi nova, pero experta na materia, a doutora Silvia García Méndez. Moitas grazas, Silvia, por aceptar esta invitación. Antes de pasar a presentar a conferenciante, recordo ás persoas que se conectan por primeira vez que podedes deixar os vosos comentarios ou preguntas ao longo da charla no apartado de preguntas e respostas, que trasladarei á relatora ao final da sesión. Tamén recordo que esta sesión, como as anteriores, están sendo gravadas e estará en breve disponible na web da Academia. Paso entonces a presentar a Silvia García Méndez, que nos hablará de aplicacións da intelixencia artificial para o procesamento da linguaxe natural, novas tendencias e desafíos actuais. Silvia García es doctora en Tecnologías de la Información y las Comunicaciones en la Universidad de Vigo y en la actualidad investigadora postdoctoral de la Xunta de Galicia. Forma parte del Grupo de Tecnologías de la Información en el Centro de Investigación Atlantic de la Universidad de Vigo, en donde es la responsable de la línea de procesamiento del lenguaje natural. Dentro de esta línea diseña sistemas de inteligencia artificial con distintas aplicaciones de uso en la educación, la salud, la industria, etc. Durante su carrera investigadora, Silvia ha colaborado con centros de referencia en su campo, pertenecientes a la Universidad de Aberdeen, el Instituto Superior de Ingeniería de Oporto, la Universidad de Marsella, el National College de Irlanda y la Academia Árabe para la Ciencia, Tecnología y Transporte Marítimo en El Cairo. La multidisciplinaridad de su investigación le permite estar en contacto con otras disciplinas científicas, como medicina y la psicología, estar en contacto con la industria a través de actividades de transferencia y también establecer colaboraciones con asociaciones como, por ejemplo, AFAGA Alzheimer o TEAVI, que es la Asociación para Trastornos del Espectro Autista de Vigo. Entre los premios más relevantes que ha recibido la doctora Silvia García, puedo mencionar el premio Vodafone Connecting for Good a la innovación en telecomunicaciones y el primer premio provincial de juventud de la Diputación de Pontevedra en la sección de ciencia. Por último, me gustaría mencionar que Silvia García está muy implicada en iniciativas que potencian vocaciones científicas entre los jóvenes a través del proyecto STEM Batch, pues, sabéis, para estudiantes de bachillerato, o Inspira STEM para estudiantes de primaria. Bueno, con este pequeña sinopsis de su currículum, os dejo con la conferenciante con esta interesante temática. Cuando quieras, Silvia. Boas tardes a todos os asistentes. Moitas grazas polo voso interese nas aplicacións de intelixencia artificial. Como ben dixo Alicia, eu son Silvia García, son investigadora postdoctoral na Universidade de Vigo e doutora dende o ano 2021. Quería agradecer a Alicia antes de comezar o convite para estaros aquí. É para mí unha oportunidade valiosísima contribuir á divulgación científica en materia de inteligencia artificial, campo no que veño traballando dende a miña incorporación ao Grupo de Tecnoloxías da Información en Atlantic na Universidade de Vigo. E, por suposto, estender o meu agradecemento á Real Academia Galega de Ciencias por estas xornadas. Como cita o título, durante casi esta hora falaremos das aplicacións de intelixencia artificial para o procesamento da linguaxe natural, os tipos, o seu funcionamento, os modelos, tratando temas chave como son a interpretabilidade e facendo fincapé en tres casos de uso moi relevantes, como son a medicina, a educación e a industria, para rematar falando pois das limitacións e dos desafíos que nos agardan nesta área de coñecemento. Non coñezo os vosos perfís, pero gustaríame que este relatorio servise para introducir conceptos básicos para eses usuarios con coñecementos a nivel uso da tecnoloxía, pero se eres un experto, unha experta en análise de datos ou traballas no campo do procesamento da linguaxe natural, pois podas aprender algo novo ou algo que xa coñeces, pero dunha perspectiva distinta.
Pois imos alá entón. Vou comezar falando dos dous escenarios por antonomasia que se presentan cando pensamos no papel da inteligencia artificial no noso presente e no futuro recente que nos agarda. Vedes na pantalla agora dúas columnas, a columna da esquerda pois, sería o primeiro escenario e a da dereita o segundo. Vamos a definir o primeiro escenario como este mellorado, un futuro mellorado polas capacidades da inteligencia artificial e aí encadraríamos os sistemas de axuda á toma de decisións como poden ser os recomendadores. A columna da dereita fai referencia a un futuro gobernado pola inteligencia artificial e este escenario pois englobaría eses modelos que aprenden de xeito iterativo e automático, sería unha IA autónoma. En ambos escenarios, como podedes pensar, pois existen as súas vantaxes e inconvenientes, pero é claro que existe unha maior eficiencia no uso da inteligencia artificial para automatizar tarefas. Existen diferenzas que hai que ter en conta como é a intervención humana. Menciono na parte final da columna da esquerda que no escenario de futuro mellorado pola inteligencia artificial pois se mantén o que chamamos criterio de responsabilidade humana, pois de feito son os operadores humanos, os expertos e as expertas en análise de datos, os que deseñan os algoritmos, provén os modelos dos datos e, ao fin e ao cabo, pois realizan a toma de decisións tendo en conta, entre outra información, a proporcionada pola propia inteligencia artificial. O segundo escenario parece máis propio de novelas de ciencia ficción e, como dicía, pois está composta por algoritmos iterativos que aprenden por si mesmos. Logo falaremos un pouco máis de algún exemplo deles, como aprendizaxe por reforzo. A literatura pois asocia este escenario cunha maior eficiencia, pero sí que, digamos, existen limitacións na intervención humana e, ademais, hai que ter en conta certas cuestións relevantes como son os aspectos éticos. Se tivera que dar un exemplo, logo darei máis, pois podemos falar da perpetuación do nesgo dos datos. Estamos a vivir actualmente o fenómeno dos datos sintéticos, é dicir, datos que se xeran de xeito automático por unha inteligencia artificial. É posible que nestes datos de entrada pois existan nesgos. Isto, pois, digamos que pode comprometer o rendemento da inteligencia artificial aínda máis cando estes datos están a empregar, por exemplo, para, ademais de adestrar os modelos, pois para xerar novos datos, no? Que dicía o fenómeno dos datos sintéticos. Por iso indico ao final da columna da dereita que sería difícil valorar se a inteligencia artificial pois está a cumprir as normas sociais tal e como as coñecemos, xa non só a comunidade científica, no meu caso, que traballo no campo da inteligencia artificial, pero a sociedade en xeral. Existen moitas preguntas a este respecto. Aquí poderíamos mencionar pois a capacidade ou preguntarnos se a inteligencia artificial ten actualmente ou terá nun futuro próximo a capacidade para valorar temas éticos relevantes como pode ser a privacidade da información ou incluso a súa capacidade para valorar a liberdade de expresión dos usuarios que se involucran no seu uso. Agora que xa vamos entrando en materia en canto ao presente e ao futuro que nos agarda con ese papel protagonista da inteligencia artificial, pois imos a introducir un pouco máis eses sistemas de inteligencia artificial como se clasificarían. Na literatura, digamos que existen estes 4 tipos que podedes ver na pantalla: os modelos reactivos, os sistemas con memoria limitada, a IA cognitiva e a chamada IA consciente. Os modelos reactivos son, digamos, os sistemas expertos basados en regras. Representan a primeira versión de inteligencia artificial que se coñece. Como podedes pensar, pois son solucións moi limitadas, deseñadas na maioría dos casos para unhas tarefas moi específicas. De feito, a súa principal limitación é que non teñen capacidade para manexar datos do pasado para predicir eventos futuros. Para que nos entendamos, os modelos reactivos son como fórmulas matemáticas que ante unha mesma entrada pois devolverían unha mesma saída. Vedes que iso non se aplica de forma directa aos seres humanos. Bueno, pensamos que non son os mesmos datos de entrada, pero digamos que aquí os seres humanos podemos devolver diferentes saídas porque manexamos o que podemos denominar como memoria do contexto. Logo falarei un poquinho máis da xestión da inteligencia xerativa en canto a memoria en canto a contexto. Os modelos que seguen, os modelos de memoria limitada, sí que teñen en conta información do pasado para predecir eventos futuros. E digamos que estes sistemas pois imitan o proceso de razoamento que facemos os operadores humanos aprendendo co tempo. Pero hai que ter en conta, por suposto, certas limitacións técnicas na maioría dos casos, por iso indico na diapositiva o termo de memoria limitada.
A IA cognitiva, o termo de IA cognitiva, pois é moi interesante, porque é aquí onde xorde esa cuestión de se a inteligencia artificial pois se pode manexar as emocións que están intrínsecamente, o sea, se consideran capacidades propias do ser humano. É moi importante a IA cognitiva porque permite potenciar esa comunicación humano-máquina. E podemos pensar que os sistemas de inteligencia, as aplicacións de inteligencia artificial que se están a utilizar popularmente na actualidade, pois pertencen a esta categoría. Pero tamén podes atopar autores na literatura, autores e autoras na literatura que consideran que estes dous tipos, tanto a IA cognitiva como a IA consciente, pois están por chegar. Establecer esas liñas de distinción pois sempre é unha tarefa difícil e é un tema controvertido, pero unha das definicións que podes atopar tamén nesa literatura pois é que os sistemas de IA cognitiva son aqueles capaces de simular as relacións humanas, incluso identificar ou simular esas emocións. Por iso considero personalmente que moitos dos sistemas que estamos a empregar, tanto a nivel profesional no meu caso e no voso igual a nivel persoal, pois pertencen a esta categoría con certas limitacións. E por último, que si non podemos negar é que a IA consciente pois está por chegar, e aquí a principal diferencia coa anterior, vou poñer un exemplo na parte de xestión de emocións, e pensade que é moi importante aquí utilizar os termos adecuados en cuanto a verbos, pois sería a IA consciente, imaginade, non? A IA consciente un sistema pois é capaz de identificar, de detectar unha determinada emoción e incluso simulala. Pois na IA, a súa equivalencia na IA consciente sería que a inteligencia artificial comprende todo o proceso que realiza o cerebro humano para a xestión de emocións e sería capaz de provocar unha determinada emoción no usuario, como de reproducir esa sensación que a veces temos cando conectamos con alguén de forma inmediata ou alguén non nos agrada cando acabamos de coñecer, que hasta as veces para nós é difícil de explicar porque digamos que se manexa gran cantidad de información e o facemos de xeito automático esa análise do contexto. En canto a como funcionaría, pois vamos a distinguir entre os modelos de aprendizaxe automática tradicional, os modelos de aprendizaxe profunda ou deep learning, do termo en inglés, que igual coñecedes máis, e os de aprendizaxe por reforzo. Dende unha perspectiva supervisada, que é moi popular, os primeiros, os sistemas de aprendizaxe automática, pois son capaces de aprender de datos etiquetados, anotados por operadores humanos. E dai a intervención humana. Se os aplicamos para a aprendizaxe non supervisada, pois podemos agrupar os datos en base a un determinado criterio e xa teríamos unha limitada intervención humana. Por a súa banda, os modelos de aprendizaxe profunda, Deep Learning, pois están formados por capas de redes neuronais e aquí as capas ocultas son as que permiten pois refinar a precisión dos modelos. Unha das principales diferenzas entre os modelos de aprendizaxe profunda e os modelos de aprendizaxe tradicional pois é o procesamento dos datos que existen nestes últimos. Pensade que os modelos de aprendizaxe profunda poden aprender de datos non estructurados como as imaxes, eliminando sen ese procesamento a dependencia dos operadores humanos, pero lembrade tamén que se eliminaría ou menos se limitaría o criterio de responsabilidade humana do que falábamos diapositivas atrás. E por último, pois imos estendernos un pouco máis en cantos modelos de aprendizaxe por reforzo, que simplemente para resumilos, pois son aqueles que empregan un mecanismo de recompensa para a aprendizaxe iterativa. Vou a reproducir agora un vídeo, simplemente se Alicia me pode confirmar que se está a reproducir. Sí, está bien. Perfecto, pois ides ver neste vídeo como axentes intelixentes pois son as agachadas. Non é un vídeo moi recente, pero lembrome que cando vin pois sorprendeume a claridade coa que permitía comprender o concepto de aprendizaxe por reforzo. Como vedes, pois aquí tedes dous equipos, diferentes axentes, os vermellos son os que teñen que buscar os azuis, que son os que se agachan. O primeiro que fan os axentes pois é aprender a fuxir e a esconderse e outros a buscar. Pero a medida que se celebran as rondas do xogo, pois crean novas estrategias de xeito iterativo. Aquí está de saber como os axentes do equipo azul pois aprenderon a empregar obxetos para bloquear os espazos e que así os axentes do equipo vermello pois non poidan acceder a eles. Penso que se vai repetir unha ronda similar. Aquí están os axentes azuis, de novo bloqueando os espazos.
pero os axentes vermellos, a medida tamén que se celebran roldas, pois aprenden a que poden empregar obxetos para acceder aos refuxios. Pola contra, os axentes azuis, pois agora esconden os obxetos, neste caso a rampa, para que os axentes vermellos pois non poidan entrar. Vades a ver algo similar agora, agochan a rampa, bloquean o refuxio e así, digamos, que ganan o xogo. Ese mecanismo de recompensa do que falábamos, no que se basa esta aprendizaxe por reforzo. Podedes ver na pantalla agora como o xogo se desenvolve nun espazo aberto, polo tanto máis complexo para os axentes. Estes aprenden a empregar os obxetos que teñen dispoñibles na contorna para crear os seus propios refuxios. Vedes como os axentes vermellos están a bloquear obxetos para que non podan construir refuxios? Os azuis fan o mesmo, esa rampa está bloqueada para que o axente vermello non a poida empregar, o axente azul xa detectou que senón o contrincante a pode utilizar, pero sorpresa agora, e de saber unha nova estrategia, o axente vermello aprende a que pode soltar encima dun bloque que antes non se podía utilizar para ese fin e así acceder ao refuxio. Outra estrategia pois consiste en bloquear obxetos lonxe dos refuxios, etc. E, bueno, simplemente para que vexades exemplificado este mecanismo de aprendizaxe por reforzo na que os axentes, como digo, aprenden de xeito iterativo, se xeran novos datos, novos escenarios e novos resultados e digamos que imita o proceso de razoamento que facemos os humanos cos datos que recibimos do entorno. O vídeo xa rematou, non lle puse son porque total estaba eu a retransmitilo e xa que me deixe cambiar de diapositiva. Ben, pois o título do relatorio era a Intelixencia Artificial para o Procesamento da Linguaxe Natural e xa temos unha idea do que é a inteligencia artificial, dos tipos e funcionamento, así como modelos, así que paso a introducir agora o termo de procesamento da linguaxe natural. Podedes ver na pantalla que a tarefa de procesamento da linguaxe natural engloba en si mesmas dúas tarefas moi relevantes, como son a xeración da linguaxe, do inglés Natural Language Generation, e a parte de comprensión da linguaxe, do inglés Natural Language Understanding. A idea fundamental para que a comprendades o procesamento da linguaxe natural é analizar datos non estruturados, como é a propia linguaxe. Para que? Pois para establecer unha comunicación humano-máquina que pode servir a diferentes obxectivos. Un das aplicacións máis comuns pois son os propios asistentes de conversa que podes estar empregando nos vosos teléfonos intelixentes. Listo a continuación na diapositiva unha serie de técnicas para o procesamento da linguaxe natural de máis simple a máis complexa. Pensade que temos un texto e que queremos analizalo, pois para sacar información do mesmo, a estrategia máis básica pois podería ser crear bolsas de palabras, é dicir, agrupar as palabras en base a un determinado criterio. Pensade, por exemplo, na polaridade. Pois vou a clasificar as palabras en se teñen un sentimento positivo ou negativo. Como podo almacenar máis información? Bueno, pois esas serían como listas, pois podo empregar os vectores de grandes dimensións. Iso me permitiría almacenar unha gran cantidad de información, xa non só, digamos, a categoría da palabra en base a un determinado criterio, senón tamén pois a categoría gramatical da palabra, a que grupo semántico pertence, etc. Pero, como podedes pensar, ambas bolsas de palabras e vectores de grandes dimensións pois son estrategias limitadas. E por iso xorden outras como os transformadores, que son aqueles que incorporan o contexto. Se trasladamos o espazo matemático, falábamos antes de vectores, pois os transformadores representarían a información de xeito matricial. Traballan cun esquema de codificador e para que o entendades, pois na tarefa de xeración de linguaxe natural permiten predicir a palabra máis probable a unha dada. E por último, os grandes modelos de linguaxe do inglés Large Language Models pois están basados en transformadores, pero con millóns de parámetros, o que lles permiten crear un esquema de representación cunha granularidade moi fina. En este grupo pois atoparíamos as aplicacións de intelixencia artificial populares de hoxe en día como ChatGPT e similares. Imos falar agora, xa que este relatorio versaba das aplicacións de inteligencia artificial para o procesamento da linguaxe natural, desas aplicacións, tarefas que podemos resolver coa inteligencia artificial. Esta, por suposto, non pretende ser unha lista exhaustiva, pero introducir algunha das tarefas tradicionais neste campo. E lembrade que estas tarefas pois, poden ser obxectivos en si mesmos, como podéis ver na pantalla o resumo ou a traducción automática, ou pola contra servir de análises complementarios para obxectivos máis complexos ou máis grandes, como pode ser a análise da correferencia, por exemplo, que nos pode axudar a resumir un texto de xeito abstractivo en vez de extractivo. Outros exemplos relevantes pois son a análise da estrutura do texto,
Que me permite esta tarefa cando a resolvo con a inteligencia artificial? Pois extraer as afirmacións chave, ben para facer algún análisis como, por exemplo, estimar o tempo de lectura, a dificultade dun determinado texto para un determinado grupo de usuarios finais, nenos, adolescentes, etc. De xeito similar á coa resolución da correferencia, pois temos o recoñecemento de entidades, do inglés Name Entity Recognition. Esta tarefa é moi relevante no caso de uso de análise de datos en redes sociais porque nos permite identificar nome de persoas, nomes de lugares, etc. E como non, unha das tarefas tradicionais no campo do procesamento da linguaxe natural, a análise de sentimento, que como xa podedes deducir, pois consiste en extraer a polaridade da linguaxe, positiva, negativa, e un dos motivos da súa popularidade e importancia é porque representa o punto de partida desa IA cognitiva da que falábamos no inicio do relatorio, de identificar e simular as emocións humanas, entre outras capacidades que vinculamos cos seres humanos. E como xa mencionei, pois os asistentes de conversa que están de xeito totalmente integrados xa na nosa vida persoal e profesional. En canto ás capacidades humanas da IA, porque claro, a IA pode facer moitas cousas, algunhas sabémolas, outras imaginámolas, pero preguntáchesvos algunha vez cales son as capacidades humanas da IA que pretende imitar, imos falar un pouco máis delas. En primeiro lugar, a percepción. Nós, os seres humanos, o facemos a percepción, digamos a tarefa de percepción, a realizamos de xeito continuo e automático, a través da información que nos chega da contorno a través dos nosos sentidos. A inteligencia artificial fai algo similar, creando reglas compresas que relacionan os datos que lles entran ás intelixencias. De feito, pensade que a percepción, por consecuencia a acción, son tarefas fundamentais en robóticas. Ten aí a capacidades de razoamento. Non quero adiantarme neste punto a falar das limitacións da inteligencia artificial, porque teño unha parte específica do relatorio para ese tema, pero que sí podemos dicir é que a IA ten dificultades, certas limitacións para a xeración de novo coñecemento. E unha boa proba diso é a necesidade da intervención humana, da retroalimentación dun experto en determinados casos de uso dos que logo tamén exemplificarei. A IA é capaz de aprender, iso vímolo no vídeo que comentábamos, non? Podemos estimar en función do modelo ou da estrategia a capacidade de aprendizaxe que ten, pois como un neno de tanta idade, como un adulto, pero está aí esa capacidade de aprendizaxe. Pode ademais interactuar co medio, cando falaba da percepción dicía que a inteligencia artificial pois, recibe información de diversas fontes, como o son, o vídeo, o texto, entón digamos que tamén ten capacidade de interactuar co medio. Deixo para o final, por razóns obvias, as capacidades máis controvertidas como son a resolución de problemas, a xestión de emocións e a creatividade. Aquí pensade, cando falamos destas capacidades, tedes que pensar no ciclo completo. En canto á resolución de problemas, que vai dende a conceptualización do propio problema ata ofrecer unha determinada solución. Entón temos que pensar se a IA ten esas capacidades tamén de, unha vez teñen os datos, pois conceptualizar un problema que se pode resolver a través desa información. E aquí todo depende da complexidade do problema, non? Unha resposta moi galega, víamos no xogo das agachadas. Como vimos, a IA cognitiva tamén ten certas limitacións na xestión de emocións, aínda se está a digamos, deseñar ese tipo de modelos, dunha IA cognitiva ata unha IA máis consciente, pero verémola mellorada neste futuro máis próximo. E teño que mencionar o concepto de creatividade porque é un dos máis debatidos na literatura. Eu non podo dar, sinto, unha resposta categórica a se a intelixencia artificial ten capacidades creativas, pero si vos podo dar uns aspectos chave que vos permitan xulgar por vos mesmos. A toda agora, a definición de creatividade, o que entendemos os seres humanos pola creatividade, está íntimamente relacionado co pensamento propio e a imaginación. Entón, cando nos preguntamos se a intelixencia artificial é creativa, pois deberíamos preguntarnos se ten pensamento propio, se ten imaginación. Xa por último, a idea de intelixencia xeral, esa máis parecida ao razoamento humano, a como funcionamos os seres humanos. É por iso, falando de creatividade, que a intelixencia artificial supón un cambio tan radical, porque nos obriga a reformular eses conceptos que tiñamos de capacidades propias dos seres humanos, como falaba da creatividade. Imos falar agora
de dos conceptos chave, a interpretabilidade e a explicabilidade. E son moi relevantes, sobre todo neste momento de popularidade da IA xerativa, na que os modelos de aprendizaxe profunda pois, son os máis populares. Pensade que canto máis complexas sexan as arquitecturas, pois máis difícil vai ser explicar o funcionamento dos modelos e, por exemplo, pois cales foron os elementos que contribuíron en maior medida á toma de decisións da inteligencia artificial. E por que tan importante comprender a inteligencia artificial? Vou vos a dar dous exemplos que penso que vos van a facer pensar nesta relevancia. Por exemplo, pois o diagnóstico asistido. É importante para os especialistas da saúde confiar na inteligencia artificial e entender como funciona. Outro exemplo relevante pois na literatura é, por exemplo, a condución autónoma. E aquí o que, digamos, quero transmitirvos é que os modelos que operan en modo caixa negra, é un termo da literatura, é dicir, de forma opaca, pois xa non son adecuados para resolver os retos aos que se enfrenta a nosa sociedade. E por iso xorden, digamos, estas cuestións, ou, perdón, estas técnicas de interpretabilidade e explicabilidade. Pero que son? Ben, pois a interpretabilidade fai referencia a esa capacidade intrínseca que teñen algúns modelos de ser comprensibles para o usuario final. Poderíamos mencionar aquí as árbores de decisión, por exemplo. Pola contra, a explicabilidade pois, engloba un conxunto de técnicas para, digamos, describir os resultados da IA, o seu funcionamento, os resultados. Unha das técnicas máis empregadas pois, é a permutación dos datos para comprender, digamos, o seu impacto en canto ás métricas de rendemento. O obxectivo final de ambas é, digamos, contribuir á confianza dos modelos. Non podemos confiar en algo que non comprendemos, nin siquiera nos os expertos en análisis de datos que lle vamos a pedir o usuario final. Pero ademais pensade que estas técnicas tamén permiten mellorar o rendemento dos modelos detectando puntos de falla e contribúen á equidade a nivel, como indico na diapositiva, de raza, sexo, idade e localización. Distínguense neste aspecto técnicas post-hoc e ante-hoc, como anteriores e posteriores. Elas, tanto as post-hoc como as ante-hoc, pois permiten avaliar concretamente, como dicía, a imparcialidade, esa equidade da que falábamos, que os modelos non sexan discriminatorios para certos grupos de usuarios, pero tamén xestionar a privacidade e confidencialidade da información, a robustez, a precisión da que falábamos xa, e digamos que aquí teríamos a técnica da permutación dos datos, pensade que xa mencionei, pero tamén a causalidade, esas relacións de entrada e saída que podemos extraer do funcionamento dos modelos. E por último, pois, a usabilidade, como xa dixen ao principio, a confianza. Entre os enfoques post-hoc, pois temos aquí os máis comuns serían, por exemplo, a atribución de características, esta permutación de datos das que mencionaba. E logo temos, por exemplo, as simulacións adversarias que permiten explicar os modelos a través das súas vulnerabilidades. Esta, digamos que non son iguais que as explicacións contrafactuais que se explican a través das limitacións e, por último, a propia abstracción de regras. En canto ás técnicas ante-op, pois serían os propios modelos que dicía intrínsecamente explicables. Mencionaba as árbores de decisión, pero tamén teríamos os modelos lineais, os modelos bayesianos, entre outros. Xa falamos de interpretabilidade e explicabilidade, tócanos agora outro concepto chave, como é a intervención do experto no ciclo da inteligencia artificial, é o termo en inglés que se coñece como human in the loop. E digamos que agora que xa sabemos o que é unha IA explicable, pois debemos saber que é unha IA responsable, que é aquela que se logra coa intervención de operadores humanos, de expertos na materia. E de feito, este enfoque de Human in the Loop o que fai é rediseñar o problema de automatización da inteligencia artificial como un problema de comunicación humano-máquina. E aquí debo mencionar de novo a aprendizaxe por reforzo, pero neste caso a través da retroalimentación proporcionada polos operadores humanos, por exemplo, como mencionaba antes, no caso de uso da condución autónoma, na que é moi relevante. E xa para rematar sobre este concepto de Human in the Loop, pois permitídeme que o distinga de outro que non é tal vez tan popular e veredes por que unha proposición en inglés pode ser tan relevante. Ao inicio do relatorio falábamos dun futuro, se vos lembrades, falábamos dun futuro mellorado pola inteligencia artificial e un futuro gobernado pola mesma. Ben, pois o Human in the Loop digamos que se aplicaría a ese futuro ou digamos está relacionado con ese futuro mellorado pola inteligencia artificial porque o ser humano, o operador, representa o punto de partida, desencadea a acción da inteligencia artificial. O Human on the Loop pola contra estaría relacionado con esa IA autónoma e o humano aquí neste caso non sería, digamos, o desencadeante da
redacción, porque aí sería completamente iterativa, pero repensaría un punto xa non só de control, senón para evitar, emprégase directamente para evitar que a IA realice certas funcións. Este termo de human in the loop, fronte ao human in the loop, pois emprégase moito máis en casos de uso militares, como podedes comprender. Imos falar agora, xusto antes dos casos de uso, que seguro que é a parte que máis nos interesa do relatorio, das limitacións destes modelos. E xa falamos, digamos, que a inteligencia artificial ten certas dificultades na parte de xeración de novo coñecemento, creatividade, xestión de emocións, desa IA cognitiva hacia a IA consciente, pero quería mencionar agora esas limitacións máis técnicas, se cadra máis técnicas dos modelos. De novo, esta non é a lista exhaustiva, seleccionei as que me parecían máis relevantes en base aos meus últimos traballos. En primeiro lugar, pois a recolección dos datos. Temos aquí tanto problema na IA non autónoma, a hora de provela por parte dos expertos e expertas en análise de datos, dos datos, como na IA iterativa, cando esta ten que recolectar, digamos, a información para o seu proceso de aprendizaxe. Aquí gustaríame mencionar que a limitación pois existe é moito máis importante en certos casos de uso que en outros, agora vais a comprender por qué, pero isto é como unha balanza, canto máis información lle demos á inteligencia artificial, pois mellor funcionará, digamos, pero sí que é certo en determinados casos de uso, pois non podemos ofrecer esa información á inteligencia artificial. Pensade na medicina, pois as políticas de privacidade, dada a sensibilidade da información, pois impiden á inteligencia artificial acceder a esos datos de calidade, completos, etcétera. E aquí tamén pois quería mencionar pois ese problema de IA ética, da xestión ética, sobre todo en canto a cando se pode utilizar unha información, a xestión do consentimento dos, bueno, en este caso pacientes, se falamos do ámbito médico por usuarios finais en xeral, en canto ao uso dos seus propios datos, ou cando participan coñecendo ou non coñecendo que hai por detrás desa aplicación unha inteligencia artificial. Outro dos problemas máis importantes destes modelos pois é a súa limitada capacidade para manexar a información de contexto. Isto limita, a súa vez, a memoria para xestionar datos do pasado e utilizala en canto a toma de decisións. En último lugar, pero igual de importante, pois teríamos a falta de transparencia dos modelos, sobre todo en relación a solucións comerciais, e logo vaidesme permitir que fale un poquinho da regulación europea, que é bastante recente en materia de inteligencia artificial. Pois imos agora nesta parte do relatorio a analizar ferramentas concretas do mundo real. Vou empezar coa caso de uso da educación, logo da saúde, logo falarei da educación e por último rematarei ca industria. En relación nas aplicacións de inteligencia artificial para o procesamento da linguaxe natural no campo da saúde, pois seleccionei 3 tipos. Temos os asistentes como Lindy, os sistemas de diagnóstico asistido en medicina de precisión, traio vos aquí a ferramenta Tempus, e por último un caso de uso que igual é menos coñecido para o gran público, como o descubrimento de fármacos e novos tratamentos a través da análise da información contida na literatura, con técnicas de procesamento da linguaxe natural, e aquí pois vou falar un pouquiño da ferramenta Lens AI. Imos falar un pouco máis entón destas ferramentas unha por un. Ben, pois Lindy, como dicía, pois é un asistente de conversa multipropósito, pero existe un caso de uso concreto para o campo da saúde e permite automatizar tarefas. No caso particular que nos ocupa, ámbito médico, pois Lindy permite crear notas clínicas, os famosos EMRs, Electronic Medical Records, a través da interacción cos pacientes. Esta aplicación pois está, como indico aí, dirixida aos especialistas da saúde e aínda que de pago, pois existen alternativas gratuitas. Lindy, se non me esquezo, se non me lembro mal, perdón, pois ten unha versión limitada gratuita, pero Heidi é unha que indico aí, é unha alternativa completamente gratuita, pois se queredes botar unha ollada. En canto a Tempus, pois a solución Tempus, a solución de inteligencia artificial Tempus, pois está composta por diferentes aplicacións. Se non me lembro mal de novo, creo que eran como 8 ou 9, gran cantidade de aplicacións, menciono aquí 4 porque son as que están máis relacionadas coa tarefa de procesamento da linguaxe natural, que é a que nos ocupa hoxe neste relatorio. De feito, había unha, non me lembro do nome, que estaba, obviamente, que é unha tarefa moi relevante en medicina, pois dedicada ou estaba centrada na análise de imaxe médica, ben? Pois temos aquí Hub, One, Now e Next. Hub, digamos, a ferramenta de inteligencia artificial que se encarga da xestión administrativa dos pacientes, permite suxerir tratamentos a través dos datos contidos na literatura por técnicas de procesamento da linguaxe natural. One sería o equivalente ao asistente clínico,
Now sería, por iso escollen esta ferramenta como a parte de medicina de precisión, medicina personalizada, porque a maiores dos datos extraídos das notas clínicas dos pacientes, pois permite cruzar estes datos con información xenómica, con información do contexto, do estilo de vida do paciente. E por último, Next, pois permitiría realizar un seguimento longitudinal dos pacientes, como indico aí, pois en relación ás pautas clínicas, como están a mellorar. Como vedes, é unha ferramenta moi completa, como esta existen outras similares, aquí tiven que seleccionar unha para cada unha das tarefas e para que teñades algún exemplo concreto. E por último, para rematar os exemplos en saúde, pois traio aquí Lens AI, que é unha plataforma integrada que permite realizar diferentes tarefas, procesado de información, clasificación a través de datos biolóxicos. A aplicación do procesamento da linguaxe natural nesta ferramenta pois é moi obvia, non? Como dicía, directa. Analizar datos de literatura para descubrir novos fármacos, novas medicinas e novos tratamentos. Que fai a ferramenta? Pois aplicar técnicas de inteligencia artificial de procesamento da linguaxe natural para automáticamente analizar datos de artigos, patentes, ensaios clínicos, vamos, todo o coñecemento que temos no ámbito médico e así, digamos, xerar novo coñecemento. Compre destacar que se buceades na páxina da compañía, pois afirma utilizar, empregar técnicas de inteligencia artificial explicables para que vexades a importancia destes termos que vos traio hoxe aquí. E dado que é unha solución farmacéutica, pois sobra dicir que é de pago, pero quería traer o exemplo de todas formas. Vou a rematar o análise do caso de uso en saúde cun artigo moi recente que publicamos no grupo. O título é o título da diapositiva, por se queredes botar unha ollada con máis calma. Este artigo, como digo, de recente publicación, está disponible na revista Annals of Biomedical Engineering, e nela pois, analizamos as aplicacións de inteligencia artificial para este ámbito da saúde. Está aí unha imaxe deste artigo que podedes ver na pantalla, é un resumo simplemente das oportunidades e limitacións desta ferramenta na parte da introducción do mesmo, e como podes ver, pois estes tipos de solucións, de ferramentas no campo da saúde, pois permiten realizar cálculos clínicos complexos de xeito eficiente, xerar informes para, digamos, automatizar tarefas para os persoas que traballan no ámbito da saúde, e resolver dúbidas a través dos asistentes personalizados. En canto a limitacións, algunhas xa as mencionamos, a falta de información médica que prevé a inteligencia artificial de datos de calidade, que falábamos das políticas de privacidade dos datos neste ámbito de saúde, tamén a limitada interpretabilidade e explicabilidade, que pode resultar tamén unha falta de análise na parte de nesgo dos datos e tamén resultar a súa vez nun funcionamento non igualitario e discriminatorio en certos grupos de usuario, tal e como podedes ver na pantalla. E por último, pois, concluímos nesta revisión do estado da arte pois que hai moito traballo que facer, parecía obvio, non? Pero unha conclusión do artigo en materia legal, sobre todo en canto á xestión do consentimento dos usuarios finais cando se involucran pois, nos deseños experimentais deste tipo de ferramentas no campo da saúde. En canto á educación, seleccionei este caso de uso porque a inteligencia artificial tivo un grande impacto en educación e, por suposto, así como en outros casos de uso, o seu uso máis común é a través de asistentes de conversa, neste caso serían titores intelixentes, digamos, con capacidades de procesamento da linguaxe natural, e a funcionalidade que saben pois pode ser variada. Vai ser difícil que os clasifiquedes nestas categorías porque moitas veces as ferramentas se centran en máis dunha tarefa. Así que a parte da comunicación usuario final-máquina pois sería transversal. E como existen moitas, seleccionei estas tres: xeración de contidos de avaliación e gamificación, imos falar un pouco de Kilion. A parte de avaliación automatizada, temos aquí a ferramenta Gradescope de Turnitin, que tamén é moi coñecida. E por último, sí que me gustaba introducir un caso de uso diferente, como é a aprendizaxe personalizada. Falábamos antes de medicina de precisión, medicina personalizada, pois aquí tamén temos aprendizaxe personalizada ata o punto de ser capaz de detectar con inteligencia artificial problemas na aprendizaxe. Imos falar de Discover. Ben, pois comezando por Kilian, pois esta ferramenta emprega o modelo GPT-4 de OpenAI e pode integrarse en Moodle. Entre as funcións máis úteis para o alumnado, pois está a xeración de esquemas e resumes, e tanto para alumnado como para profesorado, pois xeración de contido de avaliación. E aquí indico que é importante, digamos que esa xeración de contido de variación parte dunha fase inicial de extracción de palabras clave, de termos clave,
pensade nas tarefas que podíamos resolver no inicio do relatorio con inteligencia artificial para o procesamento da linguaxe natural, e aínda que logo, digamos, é a IA xerativa que integra todo iso de xeito natural, pois sí que existen fases diferenciadas na aplicación destas técnicas de procesamento. E por último, pois indicar que permite a retroalimentación do usuario final e, de feito, se vos interesa, podela probar porque ten unha versión limitada gratuita, Quilionzo, se queredes tomar nota do nome. Existen outras similares, por suposto. Aquí falábamos a parte de avaliación automatizada, mencionamos Redscope, de Turnitin, como dicía. Turnitin é igual unha ferramenta que coñecedes, eu emprego a diario na miña faceta investigadora, perdón, e de feito integra a función de detección de plaxio nesta ferramenta que é Redscope. En particular, esta aplicación pois, permite analizar o progreso do alumnado, está vinculado cunha aplicación móvil para facilitar o seu uso, e como igual xa deducides, sendo unha ferramenta de Turnitin, pois é de pago, pero existen alternativas gratuitas. Indico vos aquí unha Formative, pero quería falar desta porque como é tan coñecido Turnitin, pois que sepades que tamén ten unha aplicación de inteligencia artificial pois específica para a parte de resolución de problemas. Por último, no campo da educación, como dicía, pois quero falar dunha de aprendizaxe personalizada, detección de problemas de aprendizaxe. Aquí traio Discover, que se centra na detección da dislexia, pero tamén ten disponibles test fonolóxicos e de lectura. E digamos que ten asociado tamén, como no caso anterior, un asistente de conversa, e aquí o asistente que conversa, pois, suxeriría tratamentos, máis que tratamentos, pois recomendacións, perdón, en función dos problemas de aprendizaxe, do nivel dos problemas de aprendizaxe que detectou a ferramenta con inteligencia artificial. Tamén existe unha versión limitada gratuita se vos interesa, a única mala noticia é que polo de agora só está disponible para o inglés, que é o que adoita acontecer. E xa finalizando esta sección, igual que mencionei no campo da saúde, pois quero rematar cun artigo que publicamos no grupo tamén moi recentemente, o título volve a ser o título da diapositiva, por se queredes tomar nota. Este artigo está publicado na revista Science and Education, un número especial na que digamos, se discute a visión epistemolóxica da inteligencia artificial. Esta revisión en concreto do estado da arte pois versa sobre as aplicacións de inteligencia artificial para o campo da saúde que, en concreto, digamos, involucren os profesores, o alumnado, ben no deseño ou ben no plan experimental. É dicir, máis aló de deseños técnicos que podemos atopar na literatura, senón casos reais nos colexios, nos institutos, nas universidades. Aproveito para mostrarvos este gráfico que incluo do propio artigo, digamos cos usos, que a porcentaxe de uso na nosa revisión do estado da arte destas aplicacións de inteligencia artificial para o procesamento da linguaxe natural en educación. Como vedes, dicía dos asistentes virtuais, pois non era inventado, aí podedes ver que o porcentaxe máis amplio, nesa mostra que analizamos, por suposto, unha mostra limitada da literatura, seguida da xeración de preguntas, da tarefa de xeración de preguntas e a avaliación de respostas. Outra tarefa na que se están empregando os modelos grandes de linguaxe que mencionábamos antes, pois é a explicación de código, de programación e o resumo de textos, por exemplo. Sí que entre as menos frecuentes pois atoparíamos a parte de resolución de problemas, encadraríamos aquí Gradescope de Turnitin, que ademais, por suposto, da avaliación automatizada e, como dicía, vedes que é difícil establecer esas distincións porque as ferramentas pois realizan diferentes tarefas á vez, non? E, por último, estánse a empregar como ferramentas de aprendizaxe de idiomas, por exemplo, para xerar explicacións de contidos educativos. Compre destacar que nesta análise do estado de arte que fixemos no grupo, pois concluímos que poucos traballos, desgraciadamente, poñen a disposición da comunidade científica, da sociedade en xeral, os datos ou os propios modelos pois que se levaron a cabo os deseños, e digamos que isto vai en detrimento da súa reproducibilidade. Ademais, poucos estudos involucran o profesorado e alumnado, os roles, digamos, chave dentro deste campo, como dicía, pois nos plans experimentais son na fase de conceptualización da solución. E agora xa sí, imos co último caso de uso que é a parte da industria, pois igual que nos casos de uso de saúde e educación, pois a inteligencia artificial para o procesamento da linguaxe natural está a permitir mellorar esa comunicación humano-máquina nas factorías, na industria, e a tarefa máis popular, pois os asistentes de conversa. A marxe, por suposto, da aplicación concreta. Veremos algunhas agora. Toma decisións a través da minería de datos, vamos.
En canto ás solucións, pois permiten automatizar as accións, como viña dicindo, da información dos propios procesos que se producen nas factorías, na industria en sí mesmo, ou dos propios clientes, usuarios ou os traballadores tamén. E imos falar aquí de dúas ferramentas, Ancora Worker Connect e Augi. Ben, pois a solución de Ancora permite mellorar a eficiencia dos procesos das fábricas e, como podedes ver na pantalla, pois céntrase na reducción de incidencias. O asistente de conversa de Ancora Worker Connect o que permite é, digamos, xestionar documentación técnica das máquinas e resolver dúbidas a través do seu asistente móvil, da súa aplicación móvil que existe para facilitar o seu uso. En canto a Augi, ben, pois esta ferramenta realiza unhas tarefas similares, tamén permite xestionar instruccións de traballo e seguir tutoriais para resolver incidencias. A principal diferencia, pois que o contido neste caso, pois érase por pares usuarios e ademais, pois permite facer un análise igual que no campo da saúde longitudinal, pois aquí temos outra análise do progreso dos traballadores nas factorías. E igual que nos casos de uso de saúde e educación, pois vou a rematar falando dun traballo tamén recente que fixemos no grupo neste campo. O título de novo e o título da diapositiva do artigo está publicado nunha revista do IECubo. E se ben teño que confesar que esta análise centrase na industria láctea, que como podedes deducir ten un papel moi relevante na economía do noso país. Penso que as conclusións que extraímos do estudo, da análise, pois son transversais ao resto de sectores industriais e por iso quería facer unha pequena introdución do mesmo. Como dicía, pois neste artigo pois abordamos os desafíos industriais nos que a inteligencia artificial pois pode ser chave, pode contribuir, e traio aquí unha figura na que se pode observar a tendencia no uso de, digamos, patentes de inteligencia artificial neste caso de uso en industria. Tedes máis información, por suposto, no propio artigo, e como vedes vai en aumento. En canto ás limitacións que se recollen no artigo, como viña dicindo, pois transversais a outros sectores industriais, como poden ser pois a compatibilidade e interoperabilidade das ferramentas de inteligencia artificial, que é un grande problema, sobre todo cando se teñen que diseñar novas ferramentas, actualizacións e demais. O problema de privacidade, que xa viñemos falando ao inicio do relatorio, no caso concreto da industria, pois os custos de implementación, que é moi relevante para as fábricas, e a falta de, digamos, formación ou equipos de traballo especializados en intelixencia artificial. E aquí, xa para rematar, porque iso está fora dos casos de uso que comentaba, pois gustaríame introducir algunhas ferramentas de inteligencia artificial para o procesamento da linguaxe natural en galego, porque como viña dicindo, pois non me lembro que ferramenta era, creo que era Discover, que só estaba disponible no inglés, pois adoita suceder así, e logo están disponibles en outros idiomas con maior número de habitantes comparados co galego, por exemplo, castelán, francés, alemán e demais, pero que sepades que sí que existen solucións de inteligencia artificial para o procesamento da linguaxe natural, e aquí veño a traer algunhas delas. É obrigado mencionar as ferramentas do proxecto NOS. Temos aquí o Text to Speech TTS, que é unha aplicación que permite transformar texto a son, os modelos, digamos, que sí que están disponibles en Hugging Face. Tamén o Automatic Speech Recognition, o ASR do proxecto NOS, que, digamos, aquí realizaría a tarefa contraria de transcripción do son. Este modelo estaría basado en redes neuronais artificiais. Pola súa banda, Talcao permite realizar funcións similares a estas ferramentas do proxecto NOS, pero a maiores permite a traducción simultánea e a práctica do idioma galego. Así que se coñecedes a alguén que está a aprender galego, pois podedes recomendarlle esta solución de inteligencia artificial. E por último, quería traer un asistente de conversa, o Xía, que fai uso do modelo de OpenAI GPT 3.5 Turbo, perdón, e GPT-4, e tamén podedes probalo porque ten, digamos, unha interfaz web, pode usarse como un chat web, pero tamén incluirse en WhatsApp. Entón, pois nada, pois estades a traballar en galego, sodes investigadores e investigadoras e non coñecíades estas ferramentas, que teñades unha pequena introducción das mesmas. Estamos xa rematando o relatorio, non? E gustaríame falar entón das, digamos, tendencias actuais da inteligencia artificial para o procesamento da linguaxe natural. Nesta liña, a inteligencia artificial, algunhas as mencionamos como esta, está a permitir programas en código. Esta é unha tarefa moi útil para os usuarios que non teñen coñecementos en linguaxes de programación ou teñen coñecementos básicos.
ou incluso avanzados, porque é moi cómodo programar cunha ferramenta como Copilot, por exemplo. Tamén están moi de moda os metaversos, aí a inteligencia artificial en concreto nestes espazos pues, está a permitir mellorar a personalización, facer que os metaversos sexan, a experiencia no metaverso, perdón, sexa máis inmersiva. En canto ás funcións concretas, podemos dicir que digamos que a súa función sería facer destes espazos personalizados dos metaversos un lugar seguro, detectando de xeito automático, por exemplo, contido malicioso. Pola súa banda, os empregos digitais están a permitir realizar simulacións na industria de xeito seguro e eficiente, e así como na industria pois podemos facer o símil na saúde e mencionar o concepto de humano digital. E por último, pois é bastante recente o lanzamento do ordenador espacial, entendido como que se estende ao noso redor, non da NASA, de Apple, e aquí, pois, digamos que teño que falar desas contornas aumentadas pola inteligencia artificial, tanto persoais como profesionais, e debemos ter a mente aberta, non? Para ter nun futuro recente as nosas propias oficinas aumentadas con capacidades de inteligencia artificial nun futuro moi próximo. En canto aos desafíos por resolver, pois compre, esta é a miña opinión, compre manterse nas marxes do realismo e valorar as vantaxes e inconvenientes de aplicar a inteligencia artificial en determinados casos de uso, para así, digamos, manter un control da dependencia que pode, digamos, crear o ser humano no uso destas aplicacións de inteligencia artificial. Outro dos desafíos que debemos afrontar pois, está relacionado co proceso de aprendizaxe destes modelos. Como viña mencionando ao inicio do relatorio, estamos a vivir o fenómeno dos datos sintéticos e digamos que eses datos que se xeran de xeito automático pois logo se integran no proceso de aprendizaxe das inteligencias artificiais e aquí debemos preguntarnos, facer traballos, analizar e estudar se ten sentido a utilizar datos que non provén do mundo real, analizar se como isto perpetúa o nesgo dos datos, podría resultar, por exemplo, en deepfakes, e tamén, por suposto, o reto da multitarefa cara a esa inteligencia xeral, que era unha das últimas capacidades humanas que a inteligencia artificial quere imitar, e xa para rematar, transversal a todos os ámbitos e digamos, este campo tecnolóxico non ia ser menos a ética, que debe ir da man do deseño destas solucións, pero aquí menciono que iso, que os sistemas pois están digamos, a deseñarse de xeito máis rápido que están evolucionando as regulacións e as leis. Falando de leis, gustaríame mencionar brevemente a regulación europea a este respecto en materia de inteligencia artificial. Resumo aquí simplemente os puntos que me parecían chave para que coñezades tamén os vosos dereitos, vamos. En primeiro lugar, en prol dos dereitos dos habitantes dos países membros, pois, digamos, a limitación no uso dos datos biométricos para limitar o seu uso en canto a fins sociométricos. Tamén hai prohibición de explotar as vulnerabilidades. Aquí refírome pois a sexo, idade, xénero, que digamos tamén se poderían utilizar para perfilado de usuarios. E por último, eu que traballo no campo da inteligencia artificial explicable, pois o dereito dos usuarios a comprender o funcionamento deses resultados, como a IA chegou a esa toma de decisións, e digamos que está nunha medida nova, porque igual xa sabíades que o Regulamento Xeral de Protección de Datos, a GDPR do ano 2018, pois xa recoñecía, digamos, ese dereito á explicación dos usuarios finais cando esas, digamos, intelixencias, sistemas algorítmicos automatizados ou artificialmente intelixentes, pois tomaban decisión sobre os cidadáns. E aquí xa para rematar, pois que sepades, porque o ámbito ético e o ámbito legal pois van moito da man, que sepades que na literatura podedes atopar intercambiados os conceptos de explicabilidade por transparencia e interpretabilidade por fiabilidade, porque xa que definimos eses de interpretabilidade e explicabilidade, que sepades cal é a súa equivalencia a nivel análise ético e legal, a nivel regulatorio de leis. E, bueno, ahora sí que xa dou fin a este relatorio, espero que vos parecerá interesante o contido e de novo agradecer a invitación. Deixo vos aquí a miña dirección de correo electrónico e tanto se sodes investigadores traballades no campo do procesamento dos datos ou en empresas e pensades que podemos colaborar, pois non dudedes en porvos en contacto comigo. Tamén espero que teñades algunha pregunta que sepa respondela e nada, sen máis, moitas grazas. Muchas gracias, Silvia, por esta presentación. Puedes dejar de compartir la pantalla. Ya. Bueno, como dije al principio, animo a que dejéis alguna pregunta en el apartado de preguntas y respuestas. Bueno, y mientras se anima los participantes, a ver si se animan a hacer alguna pregunta,
no, hacer algún comentario. Realmente, ¿qué opinas tú? Las máquinas, o en general, o la inteligencia artificial, se puede decir, tienen pensamiento, cuando hablabas de las capacidades humanas de la inteligencia artificial, ¿tienen pensamiento propio e imaginación? Vale, que esas preguntas son moi difíciles de Pero responder. tu opinión. Eu penso que non. A literatura, de feito, a literatura, o consenso actual da literatura é que, como dicía, os sistemas de IA consciente todavía non están a ser deseñados e, por tanto, digamos que non teñen esa capacidade de pensamento propio. Se a terán nun futuro próximo, pois é difícil adiantarse, pero polo pronto a literatura e eu persoalmente podo dicir que non teñen pensamento propio e, de feito, teñen certos problemas por iso a nivel de creatividade que falaba, de xeración de novo coñecemento, incluso de xestión de emocións. Ya. Pero bueno, es un debate Sí, é que é un debate moi de controvertido. si las máquinas piensan o no piensan, ¿no? Como se dice. Bueno, y en cuanto a la aplicación de la inteligencia artificial en educación, pusiste muchas herramientas. Si tú tienes eh, un amigo que tiene un hijo adolescente o tal, para un adolescente, ¿qué aplicación o qué herramienta le aconsejarías para educación? Vai depender moito da tarefa que quera facer ese adolescente. Na maioría dos casos sempre vamos a ter un asistente de conversa, que sería, como digo, un titore intelixente, pero se o caso de uso igual máis normal é que pois xerar explicacións do contido educativo, non? Imagina que ese alumno, ese adolescente, pois ten un exame de matemáticas ou un exame de bioloxía, un exame de física, pois neste caso existen ferramentas como Gradescope, incluso Formative, que, como dicía, similares, por suposto, que sería a versión gratuita, que sorprendería, non sei se a coñecedes, porque ten unha aplicación móvil e podes sacar capturas dos exercicios, por exemplo, de matemáticas, para que a inteligencia artificial xa non só resolva o exercicio, senón explique o proceso de resolución do exercicio. Vale, de acuerdo. Aquí hay una pregunta, a ver. Te preguntan aquí, ¿crees que las medidas propuestas por el Reglamento de Inteligencia Artificial son suficientes para enfrentarnos al reto que supone esta tecnología? Non, dende logo que non son. É un primeiro, digamos, non é un primeiro, porque tiñamos xa, como digo, a regulación de 2018, están a salir novas regulacións, xa non só a nivel europea, senón a nivel de América e demais, e non son suficientes, pero que isto pasa cos deseños tecnolóxicos. A medida que evolucionan tamén xorden novas cuestións éticas e legais, e a medida que xorden, pois actualízanse estas regulacións. O problema é que é moi difícil competir ca velocidade que teñen as compañías comerciais en materia de inteligencia artificial. E, dende logo, non é suficiente. E vamos moi por detrás dos deseños destas compañías. A ver, otro comentario. Bueno, todos te dan las gracias por la presentación, esto ya, ya no lo... Dicen, a explicabilidade en saúde pareceme básica. Canto nos pode levar saír do black box? O xa son explicables algunhas? Digamos, a tendencia na literatura da explicabilidade, digamos, ese promulgar, potenciar o uso de modelos interpretables xa é algo que vemos os investigadores dende fai anos, non? Eu tive a oportunidade de colaborar co Instituto Superior de Enxeñaría do Porto, como mencionaches ao inicio do relatorio, Alicia, e digamos ali empregábanse só modelos interpretables e no caso de non selo, pois técnicas de explicabilidade. Entón, digamos que o problema do black box non é que este completamente resolto, porque como dicía, nesta fase de IA xerativa, de popularidade da IA xerativa, pois a aprendizaxe profunda, digamos que o modelo por antonomasia, e canto máis complexos sexan estes modelos e os son, pois é máis difícil deseñar novas técnicas de explicabilidade, pero sí que, digamos, hai conciencia a nivel científico de evitar completamente eses modelos opacos. Bueno, mira, te quería hacer yo un comentario. Bueno, sí, tal como expuse yo cuando tu currículum, trabajas o trabajaste con asociaciones relacionadas con Alzheimer o con el síndrome de espectro autista. Esto, eh, ¿cómo les puede, si puedes decir, cómo les puede beneficiar la aplicación o algún ejemplo del uso de inteligencia artificial a alguna de estas personas?
Nos casos concretos que me dis, vou empezar pola parte de asociacións a persoas maiores e a parte da demencia, por exemplo, Alzheimer, con a Faga Alzheimer, pois aquí os digamos, deseños que tiñamos no grupo de investigación para a inteligencia artificial, pois centrábanse en tres tarefas, que son, digamos, acercar a tecnoloxía aos nosos maiores, que pensamos que é importante, además de, digamos, mantelos entretidos, por exemplo, e conectar coa tecnoloxía e realizar análises complementarias de xeito transparentes para eles como é a capacidade de abstracción a través da inteligencia artificial, neste caso, pois o deterioro cognitivo. En canto a comunicación aumentativa e alternativa, que é a segunda pregunta que me fixeches en caso do autismo, do trastorno do espectro autista, pois no grupo traballamos no deseño de solucións de, digamos, comunicadores entre eles, temos o proxecto de colaborativo Accegal, e aí aplicamos a inteligencia artificial en desenvolvendo e deseñando comunicadores que faciliten a interacción de nenos, de adultos afectados con algún tipo de trastorno comunicativo. Pois pensamos que a inteligencia artificial pois, ten un caso de uso directo aí. Temos outro proxecto tamén, se me permites Sí, mencionalo, sí. pois Atopa, que permite, digamos, levar a cabo test sociométricos, digamos, detectar o aillamento escolar, por exemplo. Entón, pensamos que ten infinidades de uso a inteligencia artificial, pode contribuir en multitud de tarefas e simplemente traballar nelas, probalas, refinalas e ter ganas de traballar neste campo. De acuerdo. Bueno, aquí la misma persona que te comentaba lo de la black box y eso, añade, dice, entón podería exixirse nos contratos por parte da administración deses modelos non opacos? De feito, que é un comentario moi pertinente, nunca o habría dito así, eu penso que debería exixirse. Se o exixe a regulación, se exixía xa a regulación do 18 e agora a recente regulación europea de fin de 2023, por que non se vai exixir que eses modelos que se empregan sexan explicables ou menos interpretables? Mm, de acuerdo. Bueno, y no, si no hay más preguntas, vamos a dejar unos segunditos por si alguien pregunta más. Nada. Bueno, a ver, eres todavía muy joven y trabajando en inteligencia, dentro de tal como se está acelerada, ¿no?, la investigación en inteligencia artificial, dentro de unos años nos vas a contar mucho las cosas nuevas, ¿eh? Pues, Espero que sí, espero que sí. a ver si hay, vamos a ver. ¿Opinas que la inteligencia artificial puede suponer un reto a la supervivencia de la especie humana? Esa é unha pregunta moi forte, non? Deberíamos desagregala en preguntas ou cuestións máis pequenas para poder respondela. Eu penso que, a ver, é algo que se escoita, non? Que en a nosa xeración, pois a miña, e incluso as xeracións anteriores, por suposto, pois que non tiñan ao seu alcance estas ferramentas, pois aprendían igual ou incluso aprendían mellor, non? É unha cuestión de enfoque. Eu penso que a parte, por exemplo, de IA xerativa xa superou esa barreira. Cando se producen cambios disruptivos, como por exemplo supuso a IA na educación, existe un colectivo que acepta de xeito inmediato, un colectivo que o rexeita e un colectivo que é reticente, non? Eu penso que xa pasamos esa barreira ca inteligencia artificial e a día de hoxe non a vexo un problema para a supervivencia humana, non sei nun futuro, pero non penso que é un axuste como supuxo no seu momento outros cambios relevantes na nosa historia. Sí. Bueno, pues yo creo que si no hay ya más preguntas, vamos a dar por rematada la sesión. Muchas gracias a todos los asistentes por estar aquí en la charla y a ti, Silvia, ¿no?, por dar esta conferencia. Y nada, os animo a todos a que os conectéis, a los que estéis en la próxima semana y otra sesión con un tema totalmente diferente, que es totalmente ya más antropológico, pero creo que puede ser interesante. Y bueno, pues nada más, de nuevo, gracias a ti y a todos los asistentes. Grazas a vos pola invitación. Me despido ya y nada, te deseo lo mejor en tu investigación. Moitas grazas, Alicia, estamos en Nada, contacto. hasta luego. Adeus. Hasta luego.